e hoxe vou vos falar sobre o lavadoiro do campo, que se atopa no centro da aldea, como indica o seu nome. Ten 4 pías para lavar, cas súas respectivas 4 pedras. E ten tamén unha pía grande onde vai a parar toda a auga que se utilizaba para lavar. Aquí